presentar un traballo feito na clase de religión polos alumnos de terceiro e cuarto da ESO sobre os valores universais. O primeiro de todo é explicar que son os valores, e para iso temos aquí a Carla. Ben, podemos dicir que os valores universais son os bens universais que pertencen á nosa natureza e como persoas e que, en certo sentido, nos humanizan. Os valores universais son esos valores que nos van mellores e nos dan que ser como persoas e que nos acercan máis aos demais. En realidade, ningún valor é novo. Cada valor representa o mellor de cada persoa para vivir plenamente en armonía cos demais e crear e sostener as relacións humanas na luz de dignidade e flexibilidade. A cooperación, a liberdade, a felicidade, o respeto son algúns dos valores máis importantes. A verdade é que foi un traballo moi importante e que todos e cada un debemos practicar esos valores. Por iso creo que a familia e a escola son os agentes básicos da socialización e, por lo tanto, que nos levan un maior peso da responsabilidade de educar a nosa personalidade e fortalecer a nosa autoestima. De todos modos, eu creo que a nosa casa é un lugar onde recibimos a formación máis importante, pois son os meus pais os encargados de inculcar os valores e as normas de convivencia que máis tarde van a formar parte da nosa formación cívica como persona. Estos son algúns valores. A confianza é un valor que debemos vivir para ter amigos, para ser dignos de súa confianza. Supón a veracidade que non é outra cousa que dicir as cousas sen fingimento, como se ven, como se son. Compromiso é que transforma unha nosa realidade e a parada que fala con valentía das nosas intencións. É cumprir o prometido cando as circunstancias se poñen adversas. É un material que se fose o carácter para poder cambiar as cousas. Eu vou falar da dignidade humana. A dignidade humana é un valor fundamental. A expresión de dignidade humana fai referencia a un valor intrínseco e inalienable de todo ser humano, independentemente da súa condición social ou económica, raza, religión, idade, sexo, etc. A vontade é a capacidade dos seres humanos que lles move a facer cousas de maneira intencional, por encima das dificultades, dos contratempos e do estado de ánimo. É a capacidade de decidir propia dun ser dotado de inteligencia, é capaz de autodeterminarse a si mesmo nestas ideas. Amor. O amor é un concepto universal relativo á afinidade entre seres, definido de diversas formas segundo as diferentes ideoloxías. O amor é unha semente de valores. O esforzo. Bueno, pois o esforzo nace a motivación e a ser de cada un sobre si mesmo, cando se ilusiona por algo, cando está convencido de que vale a pena loitar por conseguirlo. Pois todo o mundo sabe que calquera logro require, polo menos, un mínimo de esforzo. Optimismo. O optimismo é un valor que nos axuda a enfrontar as dificultades con bo ánimo, descubrindo o positivo que teñen as persoas e as circunstancias, confiando nas nosas capacidades e posibilidades xunto coa suerte na que podemos recibir. O respeto é a base para convivir en sociedade e poder afrontar as diferencias de ideas, costumes e crenzas que vemos nela. Eu creo que é un dos valores máis importantes para vivir en sociedade. A responsabilidade de ter sobre facernos cargo dos nosos erros e dos nosos asuntos, recoñecer e aceptar as consecuencias do feito realizado libremente. O responsable é aquela persoa que responde polos seus actos, faise cargo das súas consecuencias e aprende deles. Sensibilidade é o valor que nos fai despertar cara a realidade, descubrindo todo aquilo que nos afecta en maior ou menor grado. O desenvolvemento personal, familiar e social. Non se debe confundir o sensible co débil. Vivir con sensibilidade requiere un esforzo supremo de capacidade para dar. Valentía. Este valor non é unha virtude innata, tampouco se trata dunha quimera ao alcance de poucos. A valentía está no cotiá, é unha actitude ante a vida. O valor non se restringe únicamente aos actos heroicos e a superar terribles adversidades. Se demostra na actividade diaria, que foi un traballo moi interesante, pero o máis importante é que todos e cada un de nós levemos a práctica deses valores. Bueno, estos son algúns dos valores que traballamos, pero aínda hai moitos máis. Valentía, generosidade, compañerismo, confianza, coherencia, a libertade, compromiso,
el grito de mi generación, dispuesta a levantarse y a vivir sin miedo y a dar un giro, un golpe de emoción, una revolución donde las armas son